As clientas da tenda de lenzaría Sensual Tisé de Meaño convertéronse nas modelos protagonistas da súa campaña de Nadal. O pasado xoves, durante toda a tarde, as clientas foron alternándose no escaparate para amosar as novas prendas do establecemento. A campaña resultou un éxito con repercusión en todo o país. Foi un escaparate viviente con chicas reales, non con maniquís de plástico, e pois tuvo moito éxito, non esperábamos tanta repercusión mediática, pero sí, a verdade é que os medios todos se fixeron eco. Dende Sensual Tisé querían mostrar con esta campaña que a tenda conta con tallas para todos os corpos. Pois as modelos son clientas e son amigas, son chicas normales e corrientes, moitas delas casadas, con parella, e son chicas reales, hai nas delgadas, hai nas de tallas máis grandes, pero son chicas de verdad, nos consideramos que todas as chicas son reales, todos os corpos son reais. A importancia da campaña de Sensual Tisé é que as clientas vistan coa lanzaría exacta da súa talla. A importancia é, sobre todo no noso sector, elevar a talla correcta e que elas se sintan ben, que se sintan cómodas, que se sintan femeninas, que se sintan bonitas, teñan a talla que teñan. Precisamente, esta é a clave do éxito do establecemento, dispoñer de todo tipo de tallas para ofrecer ás súas clientas a que corresponda. É un problema moi grande porque a maioría da xente leva unha talla que non lle corresponde e a maioría da xente vai a tendas donde non lle fan unha sesión de tallaxe como nós lle facemos aquí antes de venderlle nada. Entonces, claro, compran o que creen que lles vai a ir ben, pero non o que realmente necesitan. Nos ofrecemos o servicio de sesións de tallaje, donde as medimos e miramos exactamente cal é a talla e cal é o modelo que máis se apropia ás súas necesidades e despois, a partir de aí, pois elas escollen o que máis lles gusta. As clientas gozaron moito coa súa sesión de modelos. A verdade é que se sentiron moi ben, tuveron comentarios, moi boas críticas, podo decir que o 98% así, o meu pensar, das opinións foron moi positivas, tuvemos unha acollida moi boa, tanto por clientes como por xente que non nos coñecía, tuvemos moi boa repercusión e están encantadas. A pesar da difusión, a campaña aínda non tivo repercusión nas vendas de Sensual Tisé, pero dende o establecemento agardan que si se note durante as festas. Os seus produtos son o agasallo perfecto.